Espectaculum incipit. Benvidas, benvidos, benvides a unha nova entrega neste último luns do mes de abril, o mes das augas mil e todas estas cousas. Benvidas a unha nova entrega dos luns de Tea con Melody Otero. Aquí a temos xa para contarnos moitas cousas sobre elefantes, vacas, pombas e virxes. Aí o deixamos, que é dicir, a que nos referiríamos con todos eses animais, esas figuras mitolóxicas, non? A que nos referiríamos? De que imos falar hoxe? Pois nada, referímonos a todas esas concepcións virxinais ou divinas que hai repartidas polas mitoloxías e polas relixións do mundo. E hai máis das que se pensan, que non só hai falar de o noso Mesías, Cristo. de Mesías, imos falar. De Jesus Christ. Entón, benvidas e benvidos en especial a xente de sempre, os que sempre pasades por aquí, e dar un agradecemento especial a López Gueceta Axé, a Cambeiro con dúas os, a Inés Duport, a Plijo 19 e a Alberto Busto polos novos seguidos. A día de hoxe son 463 almas nesta canle de canles que deu en chamar a Eva máis la Pilar Ponte, a canle de canles que é a Lobeira Today. Por onde comezamos? Imos comezar lanzando ese PowerPoint que lanzamos nestas historias. Entón, elefantes, pombas e virxes. É que xa o título é bastante sonoro, non che parece? Pois sí, ademais hai moito animaliño por aí solto. Vou quitar isto. Que lle digan a Zeus. Vou quitar isto aí para deixarnos que se vexan os nomes polo menos. Entón, ide comentando o que vos parece o que imos falar hoxe. Moi boas dos do Rei, benvido, saúdos dende Bruxelas, dinos dos do Rei. Estamos transmitindo, como sempre, en Facebook, YouTube e Twitch, entón non dubidedes, se estades nalgúna desas redes, en comentar, en facernos chegar o voso comentario e o que vos parece o que está contando a Melody. Entón, ti dirás, comezamos xa, lanzamos primeira foto García. Sí, empezamos así a... Vou poñer por aquí o tema. Ai, para velo eu tamén, o que vas dicindo. Entón, vamos xa, veña. Atenea Barbekeion. Que é isto? Que estamos vendo? A Atenea Barbekeion é unha copia romana da suposta Atenea Pártenos, que era a figura de Fidías, a figura que fixo Fidías representando a Atenea para colocar dentro do Partenón de Atenas, do templo. Pero non a poño por iso, poño porque máis ou menos todos sabemos que na mitoloxía grega hai moitísimos nacementos de deuses e incluso de mortais que se producen dun xeito, digamos que virxinal, no sentido que non hai unha relación carnal. Sí, non hai unha concepción, non hai un... Sí. Sí. E, por exemplo, entre os deuses é moi habitual isto, sobre todo que eles mesmos xeneren outros deuses. Porque están a copiar, ou a mitoloxía está intentando explicar un fenómeno natural. O sea, a natureza enxéndranse a si mesma. Entonces, os deuses, que son forzas naturais, enxéndranse a si mesmos. E aí temos, por exemplo, a Atenea nace da cabeza de Zeus. Resulta que está Zeus aí un día no trono e ten unha dor moi forte de cabeza, moi forte, pasa por aí Hefesto e dicelle Zeus: Hefesto, féndeme a cabeza. Hefesto, como que che fenda? Que me fendas a cabeza que non aguanto. Entón, Hefesto ábrelle a cabeza a Zeus e da súa cabeza nace Atenea. E Atenea sería a súa intelequia. Digo, que cousas, non? Que o que lle parte a cabeza a Zeus sexa unha muller, non? Non, Hefesto. Sí, pero digo, a causa, a causa de que lle parta a cabeza, non? Que sexa, jova. E é moi interesante este mito porque Atenea é a deusa da sabiduría, pero non de calquera sabiduría, é a deusa do coñecemento técnico e militar. É a intelequia de Zeus. Carallo.
E despois Atenea, a súa vez, é unha deusa célibe, non casa, supostamente virxe, pero vai a ter un fillo que é Ericteo, que é esa serpe que vemos aí ao lado, leva un escudo, e dentro do escudo hai unha serpe. Ese sería Ericteo. Que é o fillo. Resulta que tamén Atenea iba pola fragua aí de Hefesto, iba a buscar as súas armas, e Hefesto, non sei, deulle un arrebato, e quixo amor con Atenea, e Atenea apartouno, chea de asco, pero bueno, Hefesto, pois, estaba moi contento, entonces manchou a Atenea na cóxega. E ela limpouse, tirou iso á terra, e da terra naceu Ericteo. Por iso é unha serpe, porque as serpes saen e entran da terra, non? Serían como a terra xeneras. Ollo que Entón temos tamén por aquí sería un nacemento virxinal. Temos por aquí a Eva Patiño e temos o primeiro chiste da noite a cargo de Beretiño que di, ten razón, en Hefesto. Ben. Coitado Hefesto, dinos dos do rei, coitado Hefesto, era ben feiño, si, home, que a ver, nacer serve tampouco é moita bicoca, sendo un semideus ou un deus ou sabe Deus, non sei, pobriño, nacer serpe tamén, joder, sendo deus tamén, non? Moitas grazas ao home da areia pola renovación do seu Prime, moitísimas grazas. E hostia, que temos 7 Prime, Nacho, 7 suscriptores aí que lo flipas. Moi ben, suscribíndose aí a lo loco. A ver, non sei que fixen coa páxina que tiña aquí para seguir vendo. Bueno, seguimos falando do tema, veña. Sí. Está Bueno, ben interesante. Estes son dous exemplos así por determe, pero na mitoloxía grega hai moitos máis. Efectivamente, temos a Zeus, o que pasa que Zeus sí que ten contacto carnal. Convírtese en vaca, en touro, rapta a Europa, tal. Convírtese en cisne, rapta a Leda, tal. Convírtese en Gagia, rapta a Ganímedes, tal. O sea, é a potencia natural levando por diante aos humanos. E aparte deso... Digo eu, como estamos indo aquí? Imos ir a saltos ou estamos indo de máis novo a máis vello ou de máis vello a máis novo? Vamos un pouco a saltos, porque a natureza é caótica, como a miña mente. Vale, pois facémolo caótico logo. Moi típico da Lobeira tamén facer cousas bastante caóticas, Pero bueno, era por entrar nuns mitos que máis ou menos todos coñecemos, non? Sí, para ir vendo cal é o esquema. Como se chamaba o fillo da Atenea? Como era? Ericteo ou Erictonio. Erictoño hai unha Lobeira. Toño. É o Eric no, pero... Ericteo, fillo de Atenea. Vale, anoto aquí. Estos son cousas que anoto eu, non sei nin pa que, pero eu anoto. Non todos os días son de Hefesto. Teño que facer un audio para poñer nestes casos. Di aquí a Eva, viva a anarquía lobeirista. Por certo, se non lestes a entrevista que lle fixeron a Eva Patiño no xornal Que pasa na costa, está destardando, está destardando, xa vos lo digo, porque además fala ben, fala claro, afaga aquí a un servidor que tamén mola, afaga a Canle que tamén mola, afáganos a todos, a todas e todos os que seguimos a Lobeira Today. Entón, imos seguir, pasamos a seguinte ou seguimos falando sobre esta? Sí, pasa a seguinte. Pasamos a seguinte. Ui, que cousa. San Nicolás rexeitando o peito da súa nai. Sí. Esta é unha imaxe moi divertida. Bueno, isto era por decir que, aparte das xeneracións espontáneas que hai entre os deuses, despois tamén os deuses, claro, interactúan cos humanos e nacen os semideuses. Nace Teseo, Hércules, Aquiles... E basicamente todo aquel ser humano que despunte un pouco, que seña destacado por algo, que parezca agraciado por Deus, vaiselle crear unha idea de que ou é fillo de Deus ou descende de deuses. Alexandro Magno, fillo de Zeus. César, descendente de Venus. Platón,
fillo de Apolo ou descendente de Apolo, non? Parece que se eres un humano destacable tes que ter unha xenealoxía divina. E isto despois vai ocorrer o mesmo cos santos. Os santos, cando nacen, xa mostran xeitos divinos ou a gracia de Deus. Claro, xa mostran esa efectivamente. santidade, sí. Xa non nacen normais, xa fan cousas extraordinarias desde que son pequenos. Por exemplo, San Nicolás, que é coñecido polo seu ascetismo, por utilizar o xaxún como medio de achegarse á divinidade, pois xa dende que naceu xa facía xaxún, non quería o peito de súa nai. Que cousas. Entonces esa idea de que sempre se vai, sabes, cando eres divino ou tes certa gracia concedida por Deus, compórtaste como un ser extraordinario aparte. Estamos Pódese falando ver de a gracia gracia divina, non da gracia de Beretiño co chiste, Oye. Debo dicir que así estaba o home facendo xaxún dende pequeniño que parecía un verme, meu pobre. Sí. Entre que a pintura non era lá moi tal, e que, oes, é que parece, non sei. Meu pobriño. A ver, parece un habano. Dixo, pero ese non é Santa Claus, non é San Nicolás, non é ese San Nicolás, non? Non é ese É, San Nicolás. non, é outro San Nicolás. É o do barril. É o San Nicolás que salva os nenos no barril. Sí, é ese San Nicolás, sí. Vale, é o San Nicolás de Neda, carallo. Ollo aí. Sí. Temos a San Nicolás en Neda, sí. Que é patrono, vai a xente ofrecida cando ten exames e cousas así. Van facer o camiño de San Nicolás. Hai unha misa de estudiantes, os luns, bueno, tamén é un luns, creo. Hai unha misa para os estudantes que están opositando e cousas destas. Vai moita xente a esa misa, É curioso, Sí, joder. sí. Sí, ali en Neda fan cousas raras. Fan bon pan, pero sí. Avísame a min para ir, di aquí a Eva, que está preparando aí, está estudiando como unha xabaril. Pasamos á seguinte. Estou-me acordando de miña nai que decía Virxe Santa, Virxe Pura, fai que aprobes esta asignatura. Contestaba a Virxe, se queres aprobar, estuda. Sí, decían, hai un dito dos, a min, cando cheguei a un dos meus destinos, o meu xefe deume a ler un libro sobre un monxe franciscano era? No, un jesuíta que dicía, como era? Dicía, traballa no muro, o sea, para construir un muro, non? E dicía, traballa no muro como si non, traballa como si Deus non existira e ora como si todo o traballo dependera de Deus. Vale? É un dito así típico jesuíta. É dicir, sí, vale, reza e toda a pesca, pero traballa. Sabes? O muro non se vai construir só, por moito que reces. Entón, é curioso, Custoume 200 euros apostatar, non me pidades que saiba disto. Hostia, seuche caro. Cobran por iso, acabo de aprendelo. Cobran por apostatar, porque eu teño un colega que apostatou e non sei se gastou pasta. Terelle que preguntar o meu amigo Musa Lagsen. É que depende, hai xente a que lle costa moito apostatar, que lle dicen que non, é que non sei, igual. Di aquí a Eva, pagaches a peaxe da saída da autoestrada do ceo. Sí, ahora Michael Landon está chorando, tío. Michael Landon veute que saías cara a un lado da autoestrada e dixo, vaya, outro que non ven. E fixo así, deulle así co cóbado o de Barbas, non? Esquiva con el sempre, dixo, non ves? Outro que se vai. Seguimos, pasamos á seguinte. Está a xente co jijijaja e aquí estamos falando de cousas serias. Anunciación de Pedro Berruguete. Que ten de especial isto? Bueno, ten de especial que é unha anunciación bastante clara para explicar o tema iconográfico e o tema literario, que é o que vamos poder ver que se repite, máis ben que se repite, non, vamos poder ver que hai precedentes desta historia, por exemplo, no hinduismo ou no zoroastrismo, no mazdeísmo persa, que traballan. Claro, estamos falando ben, hai precuelas disto. Precuelas. Esta é a última historia que nos contaron, non? Claro, pero, bueno, puxen ao principio porque me decateime de que hai xente que non ten isto moi claro. Entonces, así,
repaso rápido. Perfecto, perfecto. Pois imos a por ela, veña. Temos unha señoriña de 15-16 anos, virxe, non Virxe. casada, bueno, Virxe, casada vale. con Xosé, pero, en fin, aínda se mantén virxe, que un día aparéceselle un ser. Na Biblia nunca se describe exactamente como son os anxos. Imos decir ser Entonces, de luz, ser de luz. Un ser de luz. sí, Porque sí, sempre describen que como chamas ou como unha luz cegadora ou sí, cunha sí, o que voz pasa é que que despois na fala. iconografía empezouse a representar como seres alados inspirados nos daemon persas. Bueno, tamén para significar que é algo incorpóreo, que é algo aéreo, Claro. lixeiro, que non... É dicir, xa a propia representación dos anxos e das manifestacións estas do Espírito Santo Sí, están inspiradas noutra relixión. sí. Vale, bien. Despois temos o anxo que as súas palabras convírtense nunha filactelia, é dicir, unha cinta onde van escritas, outras veces toca unha trompeta, porque a voz dos ánxeles sona a música, outras veces ven con resplandecendo ou cun raio de luz, e normalmente nas anunciacións tamén aparece representado Deus Pai con má luz, aunque neste caso é como un ancián con Sí, coroa, ali co gorro, sí, cunha coroa e a cruz, efectivamente. sí. A cruz que dis ti. Vamos a ver, Deus Pai. Xa lle estás dicindo a tipa, indirectamente estás tirando aí o ovo de Pascua de mira, ves, aquí nesta cruciña que teño aquí na má, é onde vai morrer o cativo dentro de 30 e pico anos. Non está ben, joder. E despois a pomba, que a pomba ven a simbolizar o Espírito Santo. O Espírito Non é Santo. que Deus, como a Zeus, se convertera nun paxaro e fixera trocotró con María. É que simbolizas así o Espírito Santo para representar outra vez a idea de aéreo, incorporal e lixeiro. E tamén porque fai referencia a cando anos despois Cristo é bautizado por Xoán o Bautista, dice que o Espírito Santo baixa sobre el como unha pomba. Non quer dicir que fora unha pomba, pero é para significar iso. Así, Sí, que baixa lixeira, lixeiro, suavemente. que baixa lixeiro, exactamente, vale, Efectivamente. vale. Entón, algo curioso das anunciacións é que está representada a Trinidade indirectamente. O Pai, Sí. o Fillo no ventre de María e a pomba que é o Espírito Santo. Sempre me pareceu super turbias algunhas anunciacións, sobre todo as que hai en trípticos, destos que se pechan, non sabes? E Sí. queda... E despois abres e saen as tres formas... Bueno, é que... non sei se o comentara xa, pero a miña madriña era a miña avoa Rosalía, xa morreu onde vai. Agasallárame pola miña comunión, agasallárame de neaño da casa de miña avoa cun trítico da Sagrada Familia, vale? É dicir, Pai, Fillo e Espírito Santo. Joba, tío, pero vai a fumada, é que non sei nin de quen era. Teño que buscalo, porque nunha delas era como Xesucristo voando amarrado á luz, á cruz, sabes? Era como, sabes, como tal cual como di Mongolia de o neno do espacio e estas cousas, pero tal cual, O sea, unha fumada brutal. Non sei, sempre me pareceu un pouco turbulento a iconografía toda, ou isto de sacando o Sagrado Corazón, non sei, Ai, é un sí, pouco tamén. turbio, un pouco turbio. Entón, que algo máis sobre a Anunciación? Que máis dicimos sobre a Anunciación? Bueno, Dicimos... hai un elemento que normalmente está presente, hai nas que non, pero é moi frecuente, que son os lirios. Vedes que hai un xarrón ao lado de María e dai salen unhas flores brancas. Son lirios, veñen a significar pureza. Por unha historia do Antigo Testamento, cando Daniel rescata a Susana da acusación dos vellos, Susana significa lirio. Que cousa. Hai xente que quere traducilo por loto, pero bueno, lirio. E veñen a significar iso, pureza. Hai moitas virxes que levan, moitas santas que levan o lirio. Sempre que o vexades, tamén as mártires, sempre que vexades un lirio, quere dicir que esa mártir morreu pura e virxe. Onda. O sea, se unha santa é mártir, morreu Sí. virxe.
Non. Se unha santa que leva se unha mártir que ten un lirio na súa representación, morreu virxe. Vale. É dicir, úsase o lirio como outra vez, ¿no? Sí. Pues, como a pomba, como tal, como iconografía para representar algo, ¿no? Vale. É que estou tamén aos comentarios, estou para lanzar os comentarios todos porque nos quedáramos en que a Beretiño lle custara 200 euros apostatar, non lle vamos pedir que saiba disto, entón houbo unha mentres nós falábamos de cousas serias, houbo unha divagación aquí da xente pagache a peaxe da saída do ceo, da autopista do ceo, é máis barato pecar forte que te excomulguen, xa estábamos indo co tema do chocolate e tal, estásenos indo da má. Dicía, por riba pecar mola, non é que cobren en trámites e demais, e se estás confirmado máis caro, máis trámites, co cobran por estirparche cada sacramento, porque eso non cho fan polo Sergas, é dicir, é que estábamos vivindo, nós estábamos falando de cousas serias, no, agora era para facerlles Eles unha estaban ao pregunta. seu. Claro, agora era para facerlles unha pregunta, entendes? E que todos suspendan e a tomar polo saco, suspenso na lobeira. Suspenso en luns de teísmo. Apostatou pola privada, corriximos, apostatou pola privada, dicíanos aquí a Eva, a igrexa é peor que Vodafone, perden clientes e claro, poñen difícil darse de baixa e chegou Paco da Corte do Director que nos di que había un meme con Mr. Bean con un letreiro de cristianismo copiando un examen de outro, con un letreiro que puña outras relixións. Eso é certo, eso é moi acaído porque imos falar dese tema precisamente, no? Dese te copio, te funciona, te copio, no? Que era un pouco como lle funciona a outros, no? Pois imos copiar o que Cópioche. funciona, que ao final, no? Non lle deixaban escribir Mr. Bean, dicíalle que era polo punto, estaban ao seu, non ves? Estaban nós aquí falando, perdendo no tempo, falando, e eles ao seu, a min gústame a descrición de Twitter dun que pon Pai, Fillo e Pai, Espírito fillo e Libre. espírito libre. Sí, dicía dos do Rei a raíz do que falábamos de moi turbio, no, do Sagrado Corazón e tal, dicía moi gore o cristianismo, sí. Apuntaba a Paco que Robocop é unha versión moderna do Cristo que resucita e camiña sobre as augas. A ver, tamén hai que dicir, a nós tocounos o cristianismo aburrido. Nos primeiros séculos había máis diversión. Había herexías que... Herexías non, había vertentes do cristianismo que despois os católicos chamaron herexías, pero eran vertentes que eran bastante divertidas. Interesantes. Claro, porque o rollo das religións conforme van aparecendo é chamarlle herexías ás outras, non? É dicir, Claro. no, a miña é boa. A nosa canle é a boa. As outras son herexes. Eran moi pouco a loeira today, É dicir, eu sería a macrorelixión que engloba todas as relixións. Eu, se tivera que elixir unha relixión, non sei se existe. Pero si a lobeira today fose unha Sempre relixión... podes inventala, mira os pastafarianos. Claro, porque eso é outra. É dicir, nós temos o cristianismo, pero despois do cristianismo tamén houbo relixións, é dicir, naceron máis relixións despois, non? Claro. É dicir, cantos meses... Vertentes, Vouche facer a sectas. pregunta, vouche facer a pregunta que che iba a facer, no? Que me dixeche, algunha pregunta para que non me descoloque tal. Máis de cantos mesías hai na historia que se coñezan? Así por o frío dato. Poido dicir así, enviados de Deus, eu non sei, máis de 50 seguro que atopamos. Mi madre querida. Eu escoitei 68, pero xa é moi concreto, pareceme demasiado concreto como para tomalo por certo. Eu non me atrevo a contalos, a verdade. No, porque das un número e sigues investigando e apareceche outro, ou algo que non viras, entón non... Claro, pero digo, non flipades, vos que estades aquí no chat, non flipades con que haxa máis de 50 mesías e que en países como o noso, por exemplo, só se fale dun, en países como os islámicos só se fale doutro, etcétera. É dicir, é que é alucinante. Pareceme alucinante que haxa máis de 50. Xa máis de 50 pareceme moitos. Imagino que haberá máis, e coa mesma hai máis de 100, porque haberá microrelixións de determinados sitios que teñan o seu propio mesías.
Mira o que nos decía Eva, que decía que a Anunciación é como aviso, a Lobeira Today está en directo. Grazas, Deus Twitch. Sí, aí o Bezos, San Bezos está moi ben. Hai santas non mártires? Preguntaba Paco. Hai santas non Sí, mártires? sí. Sí. Claro, é que Por mártir ao final é morrer exemplo, dun mártir é cando se morre dun xeito moi asasinado, mártir é non? Moi cando morres pola túa fe. sí, morres pola É fe, dicir, que exactamente, fuches aí está. condenado por ser cristiano e morres defendendo a túa fe. E despois hai outras santas, como por exemplo as místicas. Santa Teresa de Xesús non foi mártir. Santa Hildegarda von Bingen tampouco. A ver, que está Beretiño facendo aquí publicidade de Vodafone indirectamente. Di, levo 14 anos traballando en Vodafone, non vos desde baixa, home. Que ali hai un porrote de xente empregada directa de Vodafone mantendo as redes e demais. Bueno, vamos a deixar por aí. Acordo director, presente. Hai santas, vale, presente o de hai santas non mártires, e decía Eva, presente. Vale. Beretiño, eles están ao seu, pero na telefonía facemos oportunidades de marcharos para outra religión, xa cho xestionaban eles. Claro, é que ti apostatache, ti directamente diche de baixa o teléfono, non querías máis teléfono. Pero se E iso foras é a porque outra, non viron o programa anterior, que xa vos expliquei como hai que apostatar e ser un herexe. claro. Di aquí, que non, xefiño, eu atenta á pomba esa que foi ao río e non lle cagou na cabeza a criatura. Moi ben. Os lirios, as mártires, as virxes, estábamos a todo. Moi ben, moi ben. Vexo que estaba desatendendo, Un cristianismo sen estilistas non presta. A ver, Home, di aquí dos do Rei. Imos comentando máis. Aquí somos do lobeirismo. Amén. A serie Mesías está increíble. Cancelaron, claro. Cancelaron por qué? é Cancelaron verdade, por... mola moito esa serie. Pero por que a cancelaron? Porque creo que ao final non tuvo o éxito que esperaban. É unha desas series que merece a pena ver e pouco se falou dela. Será unha cousa como a que lle pasou a Jérico. Como non gusta o que contaba Jérico, no? Esta serie que falaba das bombas dentro dos Estados Unidos, no? Bombas de pulso Sí. electromagnético que acababan coa civilización como a coñecemos, bla, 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 bla. Golpe de Estado, guerra civil. Como eso non lles gustaba, pois dixeron, vámola ir cancelando a serie así aos A poucos verdade e é tal. que era unha serie bastante branca. O que pasa é que, claro, non Sí, enamorou aos cristianos, non namorou aos musulmáns, non lle fixo gracia aos a de Mesías, protestantes. dis. Sí, creo Claro, recordar que era bastante blanquiña. non se lle mollaría moito, máis que nada para non ter problemiñas de ataques nin cousas raras. Dinos aquí que o home da areia, que tanto o Mesías e os xudeus aínda agardando polo deles. A min, aquí venme a cabeza, despois de ler isto, no, venme a cabeza esta historia que había do Nacho que se estaba afogando e estaba pregándolle a Deus que lle axudara e tal, e mandoulle un barco, no? Un barco que lle dixo, home, está vostede agardando por axuda e tal. Dixo, non, eu estou rezándolle a Deus para que me mande un anxo e me salve e tal. E Deus mandou outro barco que pasara pola zona para recollelo e tal. E o Nacho RQR que non, que tiña que chegar un anxo, tal, non sei que. E claro, mandoulle un terceiro e pasou. E dixo Deus, mira, pois, alá te fodas. E morreu, o Nacho, cando chegou ás portas do ceo, claro, díxolle, pero non che mandei 3, claro, é que ti mira, non ves, non che mandei 3 axudas, home. Pois non, o tipo estaba esperando un anxo que o fora a salvar e toda a pesca. Bueno, en fin. En fin, Serafín, seguimos. Entonces, Seguimos, visto vamos, este tema da anunciación, non? Agora, cara onde imos? imos cara á India. Vamos cambiar de ámbito xeográfico un pouco. Imos o dos platillos? Sí. O dos platillos. Ai, hare, hare. Agora xa Hare temos claro, non? O das Krishna. concepcións virxinais e todo iso, entón xa podemos observar que é o que pasa noutras religións. Claro, Entonces, por claro. exemplo, no hinduismo temos a Vishnu, que é un deus da creación, que de cando en cando baixa á terra en forma de o que les chaman avatar. Un destes avatares é Krishna. É o oitavo avatar de Vishnu. A oitava vez que Vishnu se fixo home na terra. Ollo, É o deus da protección, a compaixón e a ternura.
que iso tamén, bueno, parece un pouco o noso Xesucristo, non? Hai xente que os vencella. Non creo que seña así un vencello directo, é unha evolución de moitas cousas que acaba Sí, confluindo. pero houbo copia aí, houbo copia, dixeron. Mira, ten rúa, Hai ves, ten cousas, rúa, sabes? Isto, precisión. elementos literarios. Eu quería saber de onde Entón, por sacaron exemplo, o de en verdad os digo. En verdad os digo. Sí, sí, sí. entón, bueno, Krishna naceu dentro dun matrimonio que é o de Devaki e Vasubeda. Baki sóname. Este matrimonio xa tiña 7 fillos. Uh-huh. Por onde iba? Sí, este matrimonio xa tiña 7 fillos. Sí. Na religión hindú non é interesante o da virxinidade. O da virxinidade tanto dá. A eles o que lles importa é como se encargou no Krishna. Entonces, a forza vital de Devaki, digo, de Vasubeda, viaxou do seu corazón ao ventre de Devaki. E do ventre de Devaki, Krishna naceu como unha luz. Non houbo contacto carnal. E tampouco houbo un nacemento usual. Joder. É que estou lendo os comentarios, di aquí Beretiño, a miña avó era un avatar de Krishna. Un avatar de Krishna. Entón, por que dis iso, Beretiño? Porque era boa e axudaba a xente ou por qué? Ou tiña un aire? Será por eso, non creo que seña azul. O mellor tocaba a frauta. Di a Eva que ten mala cor, que non debía ter moita salud. A ver, Singapur, eu Sí, é vin que en Kuala Lumpur vin o Buda máis grande que existe, creo que é o Buda máis grande que existe. Que é un Buda que teñen ali, Dios mío. É grandísimo, muchacho. E hai peldaños ali para subir á cova onde teñen o santuario que a ver, que eu tuven que parar 3 veces no medio, Sí, en Kuala Lumpur estiven, sí. Leváronos ali. Vale, é porque era boa, dinos aquí, é porque era boa. Entón, a ver, continuamos con Krishna, que é interesante isto. Continúa. Continuo, paso a seguinte ou... Sí, pasa a seguinte. É o mesmo que a Krishna, creo que puxen. Vale, dinos, podíamos invocar a esta xente nunha masá porque estes levaban o de poder dun xeito que manda carallos en carallo. Tranquila, Eva, Sí. que xa van as orxías. Vou falar agora de orxías, ti tranquila. Veña, pois imos quitar o comentario e veña, pasamos a seguinte. Krishna con Radha e as gopis. Este é Krishna coa súa muller Radha. Resulta que hai unha historia de Krishna, porque Krishna, como é tamén da compaixón e da alegría, é o que fai a florecer o mundo tocando a flauta, pois estaba un día polos prados e aparecen por aí unhas gopis que son unhas pastoras de vacas. E puxose a xogar con elas. E iba con unha, e iba con outra, e iba con outra, e cando elas se enchían de demasiado orgullo porque o Deus lles estaba a facer caso, desaparecía. E nunha desas, pois desapareceu e foise coa súa gopi favorita, que dicen que é Radha. Digamos que no hinduísmo é moi importante, todos os deuses teñen a súa versión feminina, entonces para Krishna é Radha. E son inseparables. Dinos o me darei a xogar xa, claro. Que ibas dicir, a ver, que che corto, non fago máis que cortarche. Nada. Polo que teño entendido, que eu tampouco son experta en hinduísmo, pero polo que teño entendido, cando ti lle tes que pedir algo a Krishna, como pode ser difícil, porque igual é, claro, é Deus, está aí inalcanzable, o estadio intermedio sempre vai ser o papel feminino, sempre vai ser Radha. Entón, ti queres conseguir algo de Krishna, pídello á muller, fala con Radha. É dicir, a día de hoxe, os que tedes Twitter, pois o Krishna ten a conta con cadeado e só se fala con Radha, que é a que ten a conta pública e é a que lle tedes que falar. É como a representante de Krishna. Efectivamente. Pero iso tamén o temos no cristianismo, porque a intercesora entre os homes e Deus é a Virxe María. Claro. A María Magdalena, María do Carme, sí. A Virxe do Carme, depende que home lle fale, porque claro, se lle fala un mariñeiro é a Virxe do Carme, pero se lle fala, pois non sei,
Se lle fala a alguén de Santa María de Neda, pois tenlle que falar á patrona, a Nosa Señora do Porto, que lle chaman, entendes? É así. Ai, que me esqueceu, que cousa máis A ver, importante. a ver. Antes de que Devaki e Vasudeva tiveran a Krishna, apareceuselles Vishnu para avisalos. Quen era Vishnu? Vishnu é o mesmo que Krishna, antes de encarnarse. O sea, vale, é o vale. pai e fillo. Apareceuse este sen ser Deus. Exacto. Apareceuselles como o anxo que se aparece á nosa Virxe, apareceuse Vishnu a Devaki para dicirlle, mira, que vou baixar á terra e ti tesme que dar a luz. Porque sí. Porque o digo eu, porque te E escollín a ti. literalmente deulle a luz, que pareu por medio da luz. Exactamente. Sí, que cousas, que literal todo, verdad? No, claro, a ver, dos do rei, é que claro que te perdiche, porque andas por aí lendo as cousas que poñen os teus compañeiros de clase, e non tomas apuntes, e é o que hai. Porque vos estou vendo a todos falar entre vos, Versión resumida. Vishnu, que é Deus, sería o noso Deus Pai, aparécese a Devaki e dícelle, vaste quedar preñada de min. E Devaki quedase preñada e dá a luz a Krishna, que é a versión de Vishnu na Terra. Jesucristo. Jesus Christ. Máis claro imposible, É dicir, eu penso que ata Beretiño o ten. Polo menos non foi un polo que empreñou. Polo menos non foi un polo que empreñou. Sí, eso é certo. Cambia, sí, foi un deus, unha deidade. Pasamos a seguinte, veña. Moi aburrido Vishnu. Zeus moito mellor, sí. A ver, moito mellor nacer dun machetazo na cabeza. Entendes? Párteme aquí a cabeza, que parece que me está doendo así, como que vou ter algo aí. A ver, este é Rama. Rama é outra versión de Vishnu. Sería a seguinte: ou a séptima encarnación de Vishnu na Terra, ou a 18ª, según non sei se o Bhagavad Gita ou non sei, non me acordo que poema védico. Sí, depende que se lea, ¿no? Pode ser unha reencarnación ou outra, ¿no? Sí. Entón, nada, el tamén non nace dunha muller virxe, porque, como digo, para eles non é importante a virxinidade. Iso sí, nacen sempre dentro de matrimonio. Pero nace concebido de maneira non carnal, porque seu pai dalle unha poción a súa nai, e con esa poción quedas encinta e dá a luz. Dalle algo a beber. Recórdame un pouco a Especies, a peli esta de terror, Especies. Que era como que a Nacha pues metíalle algo dentro, tipo, e... Efectivamente. E por que é interesante Rama? Pois porque a súa misión no mundo, o sea, Vishnu encarnouse, porque había uns demos que eran os Rávanas, que andaban sembrando por aí o caos, entonces naceu para liberar o mundo do mal dos demos Rávanas. Mira a min esa historia soame. Di, mira que era Lord Chance, né? Porque non afincar unha nisca preñabas de calquera maneira rara. Sí, é que por non darlle como a sempre, pum, pois mirácheme 3 segundos, empreñada. Pero estes xa estaban aburridos de facela á maneira clásica, que estes son os do Kama Sutra. Ai, Dios, claro. Entón claro, xa estaban cansados, dixen, mira, que me dá pereza, dame algo a beber e xa está. É dicir, aquí Rama ten a similitude, no, co Deus que baixa á terra, loitar contra o demo, etcétera, no? Que cousas, no? Mira, pois funcionoulles, vámoslo copiar. Copia aí, copia. Traduce aí. Bueno, e de aquí a onde petamos o salto? Ou aínda non saltamos? Saltamos un pouquiño, ahora vamos a... Stupa. Vamos a Buda. Buda, según os hinduistas, tamén é outra versión, outro avatar da intelixencia primixenia ou de Vishnu ou de Brahma ou vai ti saber de que Deus.
e tamén se encarnou en humano nunha concepción virxinal. Súa nai Maia era unha muller que xa tiña idade, que non daba quedada encinta, pero unha noite deitase a dormir e soña con un elefante branco que leva na trompa unha flor de loto. E dalle esta flor de loto e ao collela quedase encinta e dá a luz a Buda. Entón, daquela, polo visto, era tradicional que as mulleres estaban na casa do marido, que foran a dar a luz á casa do pai. Entón, xa no último mes de embarazo, pois vai á casa do pai, fai unha pausa no camiño, debaixo dun árbol ten unha dor un pouco forte, agárase ás ramas, e do seu costado nace Buda. O sea, non nace pola vía natural, nace tamén como unha luz ou como un... ¡Puf! E apareceu. Non hai outra maneira de decirlo. Que é o que estamos vendo aí representado, non? Un pouco, non? Ela Sí, de lado... temos aí a señora de lado e no medio está o elefante. As outras caras de señores creo que son outros avatares tamén. Unha trompa xa. Unha trompa, xa. Non, é que eu vou vos pedir agora que fagades un exercicio de imaginación e imaginedes un elefante branco, completamente branco, e poñedelle unha flor de calquera cor, poñedelle así agarrada na puntiña, unha flor, un tulipán, vamos a poñer, un tulipán. Cal era a flor que tiña? Unha flor de loto. Unha flor de loto como un nenúfar. De que cor? Así, rosado. Blanca rosada, sí. Claro. Non ves? A miña mente sucia. En fin, vámoslo deixar aí. Pois, entón, isto onde está? Isto está en Templo Sanchi Stupa. Sanchi Stupa, non sei exactamente onde está. É que me costou moito atopar imaxes así dun elefante que foran públicas, entón, primeira que vin, primeira que cochín. Estamos así polo chiste fácil. Tocou a monoloto, mi madriña, como está este luns, Como está? Para ser un luns de libro, que a min, xuro vos que hoxe, como luns, foi duro, para min, no traballo e estas cousas, pero para ser un luns así de libro, destes malos, grises, tristes, tal... Estános quedando un programa bastante chistoso, Sí. Trompa coa flor, xa o visualicei, trompazo que levou, sí, basicamente. Estou-me acordando dunha obra de arte, xa xa pasarei, Eva. Pasamos creo a que seguinte. De Tim Ulrich. Isto que é? Deusa... Ahora viaxamos a Exipto. En Exipto tamén hai moitas... Estábamos con Buda, agora vamos a Exipto. Vamos a Exipto. Saltiños. Entón, aquí tamén en Exipto hai bastantes concepcións máxicas. Unha das máis conocidas é a da vaca Hathor, empreñada por un raio de Ra. Ela estaba tan tranquila por aí pastando, e Ra, con un raio, deixou unha preñada e deu a luz a Horus. Isto é un pouco máis complicado, porque a teoloxía exipcia depende en que época hai unha deusa que é Hathor ou Nut ou Isis. Tamén vades ver esta historia como Isis. Isis sóname, sí. A vaca Hathor sería, nalgunhas versións, a nai celestial e a morada de Horus, a casa de Horus, a casa do sol. Porque tamén os exipcios crían que esta vaca, ao atardecer, engulía a Horus atravesaba aí toda a noite e pola mañá daba a luz. E a súa vez tamén a fecunda, o sea, o ciclo perpetuo de resurrección e morte. O de dar a luz é moi acaído, xa cho digo, en todas estas religións. Dá a luz, sí. Aparece, puf, esta, sí. Jolín, que desfase. E nós que creíamos, que antiga é a religión católica e tal. E mira pa aí, mexando pola religión católica dende hai 4.000 ou 5.000 anos. Sí. Por exemplo, as pinturas da tumba de Nefertari, temos á esquerda esa señora así coas alas, é a deusa Maat, a deusa da xusticia,
Logo, Serket, que non me acordo moi ben de que era, e temos a Hathor. Hathor aquí está representada como unha señora, pero cos cornos de vaca e o disco solar. Claro. Este disco solar é o que temos despois como coroa dos santos, da Virxe María, sabes, esa aureola que se lle pon dourada. Sí, a aura. Claro, Ben porque exipcio, funciona, do porque disco solar funciona. exipcio. Claro, porque funciona. Porque dixeron, mira que ben queda. O tema. Imagínate así que lle cae un poquinho por detrás e ainda encima resplandece. Oh, mira. Mira o resplandor, Eres un santo. Xa está, por iso, claro. Cornos de Bueno, vaca logo cachena, tamén di aquí dos do rei. Sí, son os cornos chéjanlle ben, sí. truco para encontrar xente importante cando vexades unha obra de arte. Os deuses e os reis nunca tocan o chan. Tenen sempre unha repisa onde apoian os pés. Neste caso, vedelas que están sentadas nun trono, esa parte verde amarela non é o chan, é parte do trono. Trono en exipcio, non teño onde escribilo, pero bueno, fai como unha escaleira. O xeroglífico sería unha escaleira. Ah, vale, eso é trono. E Isis e Hathor identifícanse tamén como trono. Non está saindo ningún chiste. Non está saindo ningún chiste dos jeroglíficos exipcios aínda, Pero bueno. Confío neles. E nada, podes pasar, que agora vai porque vos conto do trono. Por que nos contas o do trono? Conto vos o do trono porque esta é Isis con Horus. Isis nun trono que a súa vez é trono de Horus, porque ela é a casa de Horus. Sí, é que... E isto cando vamos ver? Pois tamén na arte cristiana. Claro, porque como funciona, porque é moi visual, verdad? Funciona, non? Efectivamente. Entón, copiámolo. E aquí temos a María. María nun trono que non toca o chan cos pés. Iso é parte do trono. E mira cantos santiños hai aí, non ves? Todos co aureola, todos. Sí. Que ben. Esta é unha Madonna de Masaccio. Pero esta non a leita, Non, pero hai outras que sí. Sí. Puxen esta porque se vía moi ben o trono, pero hai virxes aleitadoras. De feito, na catedral de Lugo... De cantos anos estamos falando de diferencia entre unha imaxe e outra imaxe? Porque esta imaxe, aínda que represente a Virxe María e todo o rollo, é de Masaccio, que é de cando? Do século XV. Século XV, estamos falando de 1400 e pico. Entón, van igual un pouco anterior, 14. Claro, pero bueno, aínda que fora 1300 e pico, cantos miles de anos pasan entre unha imaxe e a outra? Como mínimo 1000. Como mínimo. É que é unha barbaridade. É unha pasada, sí. Isto das religións de plagio anacrónico, di. Sí, non facemos chistes de xeroglíficos porque non son porque non son Horus. É que non son Horus de facer chistes de xeroglíficos, claro. É certo. Entón, pasamos así. Ai, que por certo, xa que estamos de chistes, Hathor tamén é a deusa da embriaguez alcohólica. Porque Ra, estaban os humanos que non lle facían caso, e dixo Ra, mira, vou mandar unha venganza. Entonces mandou a Hathor en forma de leona para que papara aos humanos. E a leoa colleulle gusto ao sangue e non daba parado. E dixo, Ra, Dios mío, que me vai acabar con todo, temos que parala. Entonces, como foi que fixo? Colleu arxila vermella e cervexa e mesturouno e tirouno por aí. Entonces foi Hathor, bebeu todo, emborrachouse e cando despertou volvía a ser a deusa do amor e da dulzura e da fecundidade. E xa non tiña ganas de matar a ninguén. Veu unha cabeza agora con Ra. Claro, estabas falando de Hathor, que era a deusa da embriaguez e tal, e estuve imaginando a Ra presentándose ali diante de Hathor toda borracha e dicindo Ra. Sí, estaba me imaginando unha estampa dese tipo. Non lle fagades caso a Vendo Tamales porque ven aquí a vender viewers e nós non queremos comprarlle viewers. O sea que por onde viñeche podes ir. Que temos aquí? Temos a Marte con Rea Silvia. Quen é Rea Silvia? Vamos a marchar a Roma.
Rea Silvia é a nai de Rómulo e Remo, que son os fundadores míticos de Roma. É dicir, estamos na relixión romana precatólica, non? Sí. Antes dos católicos. Que é interesante? Bueno, pois que Rea Silvia é unha vestal, é dicir, unha virxe ao servicio da deusa Vesta, que é a deusa do fogar, do lume. E Marte, que é o deus da guerra, que, bueno, pois nada, que quería xogar con ela tamén, e nesto que a deixou embarazada de Rómulo e Remo. Que cousas, E o seu pai Ampulio, o pai de Rea Silvia, cando se enterou, porque as vestales tiñan prohibido ter relacións, se o facían, se as collían en amoríos, emparedábanas vivas, de por vida, metíanas nunha habitación prácticamente emparedadas, só lles daban de comer, e a súa vida acababa. De Rea Silvia non se sabe moi ben como acabou, pero sábese que Ampulio meteu aos xemelgos nunha cesta e chimpounos ao Tíber. Que é un pouco esa idea de tamén de Moisés. Moisés, sí. Hostia, macho. Que pasou? Que despois tamén Rómulo e Remo, cando son maiores, fundan Roma. Para iso había que facer un ritual de fundación e delimitar o perímetro da cidade. Entonces, Remo fixolle unha burla a Rómulo e cruzou o perímetro antes de rematar o ritual. E Rómulo enfadouse tanto que o matou. Roma está fundada sobre o mito dunha virxe e dun fratricidio, como Caín e Abel. Vaya, que coincidencia, Verdad? Non lo esperaba isto. Como puido pasar? Non me lo esperaba, Eu é que vou de fito en fito, porque, claro, como pode ser? Porque funcionaba. Como funcionaba, dixo, vámoslo usar. Sí. Pero como nos funcionan a nós outras cousas, calquer película que non teña que ver con religión, e que ahora mismo non me vai salir ningún exemplo, pero sempre vamos ver repetidas máis cousas que funcionan. Por que hai tantas explosións e pistolas nas pelis Porque aquí é onde temos que falar dese señor que che dicía eu, que é o mito, chamanlle o mito do monomito ou mito único, ou a viaxe do heroe, que escoitaríades falar moitas veces, que falou por primeira vez o antropólogo e mitólogo estadounidense Joseph Campbell, que relatou en 12 pasaxes, creo que son 12 pasaxes, non me acordo se eran 12. Pois non sei, efectivamente. Non me acordo se eran 12 ou 13, son 3 e 2, 5, 3 e 3, 6... Non, son máis. Pero bueno, hai unha serie de historias, vale? Que, sen ir máis longe, despois vos comento algo máis, pero hai a chamada da aventura, o rechazo da chamada, a axuda sobrenatural, o cruce do primeiro umbral, o ventre da balea, vale? Sóavos, o ventre da balea, as distintas probas, vale? Hai como 3 partes que son a saída, a iniciación e o regreso. Na saída xa volas lín, a iniciación di as distintas probas, o encontro coa deusa, a muller como tentadora, a reconciliación co pai, a apoteosis, o don final, e despois está o regreso, que é a negativa a regresar, o voo máxico, o rescate do exterior, o cruce do umbral de retorno, o maestro dos dous mundos e a liberdade para vivir. Ese é o mito do monomito, que é circular, vale? Onde remata, na liberdade para vivir, empeza unha nova chamada á aventura. Pois ao parecer todas as historias estas, non? Hai as historias de... Ai, espera. Joseph Campbell o que ven a decir é que existe algo como a viaxe mítica do héroe, que consiste como nunha viaxe iniciática onde hai unha morte e unha resurrección tamén. Isto vémolo, por exemplo, bueno, a ver, por exemplo, na mitoloxía máis antiga, na epopeia máis antiga, epopeia de poema épico, que é a epopeia de Gilgamesh en Mesopotamia,
sería o arquetipo de todas as epopeias. Gilgamesh comeza sendo unha persoa arrogante que logo vai aprendendo cal é o sentido da vida, morre o seu mellor amigo e intenta recuperalo. E para intentar recuperalo, emprende unha viaxe. Vai ata a fin do mundo. Na fin do mundo encontra a única persoa que sobreviviu ao diluvio universal, porque o do diluvio universal é anterior ao da Biblia. Que cousas. Efectivamente. Aí dalle unha serie de consellos, creo que el acaba baixando ao inframundo en busca do seu amigo, ou, bueno, ou do elixir da eterna xuventude. Hai miles de que non la nen. Non sei se coñecedes un podcast que se chama... Hai un par de podcast nos que participa Juan Gómez Jurado, escritor de La Reina Roja, por exemplo. Pois un é Todopoderosos, que é sobre cinema, e outro é como era? Joder, outro que teñen, o de non sei que Ixum Dragonem, Aquí hai dragones, vale? Que é un podcast moi tipo o Tigre do Futuro, vale? Donde cada un conta unha historia sobre cousas diferentes e que non teñen nada que ver entre elas. Nun dos Todopoderosos falaron do monomito. E este Juan Gómez Jurado dicía que retaba a calquera que o tentara a non atopar, é dicir, se ti colles o monomito como relata Campbell, vale? Todas esas etapas, e pos calquera guión que dicía Eva, no? Dicía, eso é certo, ao final sempre os mesmos guións. Colles calquera guión de calquera historia, sexa mesiánica, sexa a historia de Xesús, sexa a historia de El Marciano, vale? Sexa a historia de Interstellar, sexa calquera historia, ti podes atopar todas esas fases nesa historia. Todas. Sin quedar unha. E a máis famosa é da que imos falar despois. Unha das máis famosas, que ademais ben relatada aí, que inspirouse claramente no monomito de Campbell, imos falar despois dela. Pero antes imos pasar por isto, que é Farabaar, símbolo do zoroastrismo, que xa dixen eu, Zoroastro. Eso sóname a cousa moi chunga, moi antiga, non? Sí, sona a chungo, pero non é tan chungo. No, Iba a decir, antes de que se me olvide, hoxe en día, na interpretación do tarot moderno, hai quen fai a interpretación, quen solapa esta viaxe do monomito, esta viaxe do héroe, ao que contan os arcanos do tarot. Así, dato curioso. Mira para aí. Todo está enlazado. Todo. Ese zoroastrismo. Vale. Zoroastrismo é a religión da antigua persa. É unha religión que ten como deus a Ahura Magda e como antagonista a Angra Mainyu. É unha das primeiras religións reveladas, é dicir, unha das primeiras religións nas que Deus se lle aparece a alguén para decirlle que escriba un libro, a súa revelación. Entonces este deus apareceríaselle a Zoroastro ou Zaratustra. Zaratustra sóname máis que Zoroastro. Sonache a famoso libro de Nietzsche de Así habló Zaratustra, que está baseado en Zoroastro. Podemos chamar das dúas maneiras. Entón, o interesante de Zoroastro é que, bueno, hai algunhas versións que din que naceu virxinalmente porque seus pais non o enxendraron de maneira carnal, senón que tamén beberon a oma. A oma é unha sustancia que os zoroastrianos adoraban, igual que os da India adoraban o soma. Seguramente era algo psicotrópico. Ou a oma ou o soma. Non está moi claro que planta era, pero seguramente era algo psicotrópico. E outra versión di que Zoroastro naceu dunha virxe de 15 anos. Hai as dúas versións. Unha virxe de 15 anos, a mí soame de algo, pero non quero dicir de que. E tamén hai quen di que naceu o 25 de decembro. Que coincidencia, non? Que cousas, verdad? ¿no? Que cousa tan rara. Nacer no
Claro, tan preto, jo. Que cousas. E aquí é cando se empezan a complicar as cousas, porque é un culto, o culto de Ahura Mazda é o culto ao lume, e, por tanto, é un culto tamén solar. O Farabahan, de feito, é un sol alado. E no medio ten a figura dun rei ou de Zoroastro, non está moi claro como interpretar. E supónse, é un sol alado, con alas, o circuliño coas... Sí. Entonces, supónse que esta ilustración é o camiño que debería seguir a alma para de novo reunirse con Deus. O camiño da virtude que debería seguir para chegar a unirse con Ahura Mazda. O zoroastrismo é o que vai influir despois no maniqueísmo cristiano, que é unha versión moi dualista do mundo. Temos a Deus e temos ao demo polo outro lado. Claro, o maniqueísmo, como antagonistas totais. O maniqueísmo practícase moito, por exemplo, no fútbol tamén. Sí, tamén. Pois ven de aquí. Na política tamén se practica o maniqueísmo, ou és dun partido, ou se non és dese partido, és do contrario. Sí, non hai grises, no maniqueísmo non hai grises. Sí. O sol que terá que ver co lume. Este non sabía moito de fisión nuclear. Di aquí a Eva que o de empreñar bebendo eu diría que carjaban e despois fodían e non lles acordaba. Eso pode ser. Tamén pode ser. Igual son eufemismos. Igual, imagínate, son eufemismos. Claro, é que coa mesma todo ven de algo, Igual que cando les tratados antigos de medicina, todas aquelas plantas que aceleran a menstruación en realidade son abortivas, pois ao mellor cando se diría o de que bebían para concebir, están facendo un eufemismo. Claro. Dinos aquí dos do rei que das experiencias máis bonitas que viveu en Irán foi visitar un templo zoroástrico e ver un lume sagrado que levaba 300 anos a arder. Ollo aí, Ollo aí. Pois esa é unha sorte, porque hasta aí bastante pouco os zoroastrianos non permitían o acceso aos templos a quenes non foran zoroastrianos. Que pasou? Porque, claro, ti para ser zoroastriano tes que nacer en familia zoroastriana e non hai conversión. Non hai maneira de ser zoroastriano se non naces dentro dunha familia. Acabábanse. Efectivamente. Que pasou? Que en Irán comezou a haber unha apertura desta religión para opoñerse ao réxime islámico. Entón, hoxe en día, convertirse ao zoroastrismo é case un pouco político para volver ao Irán do zoroastrismo. Dinos aquí, Beretiño, que a ver se na Biblia poñen que María chupou unha botella de licorca e quedou preñada, pois igual non apostataba. Claro, pero non é o caso. Pero estaba llena de gracia. Ollo, llena eres de gracia. Que é a gracia? O mellor a gracia era estaba, José, que te... Eu que sei. En fin, é que estábamos aquí co Zoroastro e esta é a Torre do Silencio de Yarz. De Yaz. Isto, bueno, váisenos un pouco de tema, pero como a mí me gustan as cousas funerarias, por decir que hai un tipo de enterramento que é o zoroastriano, que é un enterramento de aire. Non se soterra, non se incinera. Levan os cadáveres a estas torres e deixase que os boitres e o clima os desfagan. Porque os zoroastrianos son moi estrictos con isto de non contaminar a terra nin o aire. Joder, que cousas, tío. Entón, bueno, aí non hai problema, pero a Torre do Silencio que hai no medio de Calcuta, pois, bueno, ás veces sí que xera algo de descontento entre os veciños, sabes? A mellor é Torre de Silencio, pero ule mal. E a que non sabedes quen foi un zoroastriano famoso? Quen foi? A ver, poñede no chat. Poñede no chat, que tan espabilados que estades. Claro, sí. A ver, ahora non contesta naide. Mentes vou lanzando aquí os comentarios aquí. A ver, tamén estou chea de gracia despois dos viños. Claro, era o que dicía eu. Ai, José, que te cojo. Sí, a gracia eran as burbullas do champán. Di aquí dos de Rei, home, sitio espectacular, pero non vaiades en agosto, claro. Ten que petar, pero sí.
E dinos Freddie aquí, dos Mercury. do Rei, Freddie Mercury, porque dos do Rei é un home estudiado, Efectivamente, Freddie Olha, Mercury. Freddie Que, bueno, Mercury, os zoroastrianos de Inglaterra sí que incineran. En Inglaterra que eu saiba non fan isto das Torres do Silencio. que sabedes de onde Freddie era? Mercury foi incinerado. Sabedes de onde era Freddie Mercury, originalmente? Dos Parsis da India, pero non sei No, exactamente... no, ¿no? no, Ou de Pakistán. no, no. Eu penso que naceu en Zanzíbar, sí, dinos aquí Beretiño perfectamente. Naceu en Zanzíbar, ao lado de Tanzania. Sí, sí, de Mercurio, dice. Que bruto. Vale, pois eu non sou... Claro, os veciños dali decías en Delhi que hai unha torre zoroastriana desas. En Calcuta, creo, sí. En Calcuta, pois os de Calcuta ao mellor din, a ver, home, É que ás silencio veces hai. pasan corvos con anacos e esas cousas. Dixeron, a ver, polo que silencio hai, pero dixo, pero o resto, dixo, as sesas son de kilo, E isto que estamos vendo aquí. Isto é Vista a aérea de fortaleza, Masada. é a fortaleza de Masada, último bastión dos xudeos, cando o Imperio Romano conquistou esas terras. Porque aquí vai unha cuestión importante. Mesías houbo. Eran, sobre todo, líderes militares en oposición ao réxime romano. Esta é a versión humana dos Mesías. Non? Entón, por exemplo, Flavio Josefo, que, bueno, como fonte hai que ter cuidado, pero el menciona que houve polo menos Xudas de Galilea, Menaheb, que era o seu fillo, Simón de Perea, Atronges, Simón bar Giora e Simón bar Kochba. Repíteme, por favor, que estaba aquí con Beretiño. Que como líderes mesiánicos militares opostos ao réxime de Roma, polo menos houbo Xudas de Galilea e o seu fillo Menaheb, Simón de Perea, Atronges, Simón bar Giora e Simón bar Kochba. Foron líderes mesiánicos. Masada, sí, líderes mesiánicos militares. Que significa mesiánico? Mesiánico, o sea, Mesías é o unxido ou o elexido. Entre todos. E mesiánico todo relativo ao Mesías, non? Efectivamente. Entón, polo visto, sí que houve revoltas, moitas revoltas contra a ocupación romana. De feito, Flavio Josefo, Xudas de Galilea, creo que foi, sí, Xudas de Galilea foi o fundador dunha secta que foron os celotes. E os celotes eran... Que cousas, Quenes eran os celotes? A mí sóname da Biblia. Celotes eran como unha célula terrorista contra a invasión romana. Que era o que liberaron en troques de liberar, non estamos facendo spoiler, isto pasou hai 2000 anos e pico. É o que liberaron en troques de liberar a Xesús de Xudea. ¿No? E quen era celote porque levaba espada e lle cortou unha orella a un dos soldados que veu prender a Xesús? O primeiro obispo da Igrexa Católica, ¿no? Efectivamente. Entonces hai Jesusiño con quen nos andabas. Pero por favor, se funciona. Decía aquí o Medaría que Simón de Perea é o seu fillo Fran. É o seu fillo Fran. Como na vida de Brian. É como na vida de Brian. Que eres el Mesías porque he seguido a varios y sé de esto. Efectivamente. E polo visto houve bastante, o sea, houve revoltas así que fixeron preocuparse os romanos. É que eu creome moito. Ahora, tanto como para decir que houve un Xesús mesiánico, non sei. Igual é un ou igual son todos convertidos nun. Igual é a resistencia xudea inventando... Ai, eu non digo nada. Deixo-vos o viño de Pascua, se queredes tomar nota deses puntos destes puntos e raias que hai aquí debaixo, aí o vou deixar,
Entón, San Pedro, estábamos aquí tal, eses homes, di aquí Beretiño, eses homes con bigotes teñen pinta de celotes. Un contrasinal de Mortadelo e Filemón. Vale. Boa esa. Entón, ata aquí o tema de hoxe, non? Penso que Sí, esta é a ata aquí última sí. destas, non? Iso sí, vou vos decir que se vos interesa apuntade o de Masada, porque o asadio de Masada mola pila tedes que miralo. Masada A ver. caeu no ano 74 despois de Cristo. Hostia, pero olliño, o asedio aí tuvo que ser bravo, É que fixeron, Porque Masada é coñecida porque ves que hai como unha rampa. Pois iso construíron os romanos movendo non sei como tantas toneladas de terra para conseguir subir por aí. esa rampa. É moi interesante o de Masada. Ai, madre. Seguro que o fixeron os romanos. Seguro que non colleron ningún esclavo nin nada, Seguro que foron No, eles, eles non facían esas cousas, me quita. Xa me parecía a min. Bueno, entón agora chega o momento que xa nos imos moito de tempo, estamos 1 hora e cuarto hoxe, Melody? Hoxe estamos nos metendo moito na noite, que temazo. Chegamos a non é tan moderno como pensas. E de que credes que imos falar? Se estamos falando de Mesías, falamos aí, tocamos así lixeiramente o monomito, de que imos falar? Non é tan moderno como pensas. Que credes quen será o primeiro que sae aquí que diste quen foi o primeiro que usou o monomito nunha historia e lle funcionou? Quen sería? Quen sería? O primeiro non Pois, sei, pero hai unha franquicia que aí a tedes. O señor Anakin Skywalker, que cumple todos os pasos do monomito. Todos os pasos. E por que non é tan moderno como críamos, Melody? porque aparte de cumplir todos os pasos do monomito, está claro que aunque isto hai fans que preferimos olvidar isto, porque, bueno, sabedes o dos midiclorianos en sangue, non? Que lle fan unha medición a Anakin, meten moitos midiclorianos e pregúntanlle a súa nai quen é o pai, e súa nai non o sabe. Vaya, George Lucas. Que? Non o esperábamos, George Lucas, que me estás contando? En que te inspiraches? Con que copiándolle á Iglesia romana. Ai, que la fuerza te acompañe. O que pasa é que iso despois non resultou moi efectivo nas seguintes pelis, xa non fixeron moito caso dos midiclorianos. No, xa logo podía mesmo sacaran algunha versión que se poidan inyectar midiclorianos e va que di aquí dos do Rei, va que na época de George Lucas estaba na universidade Lera Campbell era o habitual e así se fliparon tantos directores da época. Claro, no, se fliparon e Joseph claro. Campbell fixo un análise de Star Wars analizando este camiño do héroe, tamén hai que dicilo. Pero bueno, viña a decir o que xa viña dicindo, o sea, tampouco é... Claro, no, veu unha clarísima, dixo, joder, este Nacho baseouse neste rollo, pois vou non analizar. Efectivamente. Fixo unha contraanálise. Os midiclorianos, lamentable. Lamentable. Xa estaba en dominio público a historia, sí. Si, hoxe non vos contei nada así moi especial, pero bueno, había que decirla. Bueno, pero temos máis. Sí. Temos máis, porque temos outra historia na que, non é tan moderna como pensabas, No. Porque que pasou no Expediente X? Que En pasou? X-Files tamén suponse que hai unha concepción virxinal, non? Porque Scully quedase embarazada e non se sabe moi ben como. Especulanse varias teorías durante a serie e, polo visto, tamén se especula que o fillo sería un mesías contra a ocupación dos extraterrestres cando nos invadiran. Que cousa. Vaya, non a vimos vir esa tampouco. No, claro. E coa mesma, unha das concepcións que se especula, beberon e todo. Ollo, aí o deixo, Sí. O mellor, Hai unha de que beberon e outra de que algo de que lle rouban ADN a un e a outro e a outra que a abducen, bueno, moi raro todo, moi raro. Claro, é que estaban medio que se liaban, medio que non, entendes? Pero non.
E hai outra máis para os fans desa serie, desa franquía que ten aí ao lado o Melody. Non sei se vedes Doctor aí, Who. vous Viades Doctor ampliar Who. aquí á esquerda de Melody, vedes aí a TARDIS voando. Pois sí, para os que viades Doctor Who, pois Jenny é a filla do Doutor Who. E que pasa con Jenny? A Jenny, bueno, o doutor, xa non me acordo moi ben de como era o episodio, pero creo que lle copiaban o ADN e facían unha copia do doutor feminina. E despois ela, bueno, remata o capítulo, non? Destruen os malos e ela vaise voando nunha máquina destas do tempo. Vaya. E non se sabe Vaise nada máis voando. da Jenny, pero a Jenny por aí anda e espero que algún día nos fagan unha secuela contándonos a vida da Jenny e que seguro que vai ter que ver coa vida do héroe. Doctor Who en xeral tamén é unha historia de viaxe do héroe. O que Menos pasa é mal que que se non lle entretén puxeron, moito dando voltas por aí. claro, digo, menos mal que non lle puxeron Alice, sabes? Porque senón who the fuck is Alice, claro, pola canción e tal, pero pasamos a nosa visita de todos os capítulos, porque en todos os capítulos de Luns de Tea visitamos un lugar sacro ou un camposanto ou un enterramento ou algo dese estilo. Entón, hoxe, pois, Melody decideu que íamos ir a donde, Melody? Pois hoxe vamos a Barreiros. E vamos á En tumba Barreiros, medieval da Praia de Coto. en Barreiros hai unha tumba antropomorfa, como vedes aí, nunha praia, na praia de Coto. Non sempre se ve, porque ás veces o mar enche todo de area e non se pode ver, pero últimamente está descuberta. Non se sabe moito dela. Sábese que, bueno, é como estas tumbas escavadas na rocha de século V, VI, VIII, por aí, non se pode datar. E bueno, iso, que se soubera porque moita xente descoñece, xente que incluso vive ao carón e que nunca a viu. E despois tamén hai esta historia das barcas de pedra, non? De santos que chegan en barcas de pedra sen remos e sen vela. Sí, Bueno, pois e en quen chegou Barreiros aí? temos un santo. En Barreiros temos un santo cerquiña que é San Bartolo, que se di iso. Entón, non sei se ten que ver, pero a historia está aí. Entón, é a ter en conta. Que ao mellor houbo por aí un pouco de... Cando vaya E por pasa o Barreiros hai mesmo de en buscar Lorenzana, co Conde Santo, Lourenzá. Pois Jenny non está. Jenny se foi, sí. A filla do Doutor Who. Pois ata aquí o noso programa de hoxe, non? Ou quédanos algo por tocar? Non, tocamos todo, creo. Tocamos todo e hasta demais, creo. Clase maxistral, con chistacos, con todo, con ovo de Pascua, este código de aquí. Miradeo, analizadeo, mirade a ver como podedes saber que é. E nada máis. Eu, sí, Didos do Rei, moi interesante, máis humanidades no Gali Twitch. Sí, o certo que aquí eu fago o papel de se fóramos payasos agora mesmo, eu sería o payaso bobo, o que non sabe, o que pregunta, o que fai preguntas que ao mellor son super obvias e Melody dirá por dentro, dirá, joder, este Fran Macho tamén, que pouco lía ou que pouco estudiaba. Pero, dime. No, pero menos mal que te temos, porque senón así centrasme no tema, porque senón eu empezo a contarvos aquí o de Gilgamesh e acabamos, bueno... É verdade. Bueno, dinos a Eva o programa dos preñazos divinos. Aí está. Casi tivemos que tirar de 2 rombos aí, andivemos cerca, andivemos preto de ter que ir polos 2 rombos á maza de Eva, pero no. Entón, chegamos ao final. Moitas grazas, Melody, por este traballazo, por esta visita global a esas figuras mesiánicas anteriores ao actual Mesías que coñecemos maioritariamente no noso país, que é Jesus Christ. Entón, di aquí Dos do Rei, di, se chega a describir cada pinadeira de Zeus dá para máis 18, sí. Iso é certo. No, xa as eliminei, porque senón non acabamos. Bueno, de que imos falar no seguinte Luns de Tea, que é dentro dun mes?
O seguinte era o de tanatofotografía, nin eu son capaz de dicilo. Tanatofotografía, Tanatofotografía. que é esa historia, no, de desmentir un pouco esas fotos de mortos que non eran tan Foto, mortos, este morto sí, está moi vivo, estas fotografías cousas, non? fotografías post-mortem que andan rulando por aí, que se di que son mortos postos de pé, todo o que queiras, e non o son. E máis cousas. Imos falar Pois tamén ao mellor de imos falar dese fotoperiodismo. tema. Vai salir un pouquiño máis misterioso, un pouquiño máis de canguelete. O mesmo ata buscamos unha musiquiña para poñer por detrás, así que que dé un pouquiño de repelús ou un crepitar de lume, algo poñeremos por aí. Non che parece? Digo eu, Sí. Bueno, pois ata aquí, moitas grazas, Melody. Vou despedir a xente como sempre a despido. Ídeme dicindo a quen lle facemos a raíz, a quen lle imos de raíz. Vou ir lanzando a raíz, dándovos as grazas polo voso tempo, como sempre, porque sabemos que o voso tempo é super importante e que o invertides como queredes e para min que irades estar aquí escoitándonos a nós, para min é super valioso. Moitísimas grazas por ter pasado. Ímonos de raíz. Hoxe, por ser hoxe, ímoslle facer unha raíz aí ao Iago, que está coido que está con algo de mapas ou algo disto. Está xogando o GeoGuessr. Entón, ímoslle facer unha raíz ao Iago, dicídeslle hola da nosa parte e nada máis. En canto pasen os 2 segundos que quedan, ímonos de raíz con 9 espectadores. A ver se arranca a raíz. E xa está. E ata aí, porque aquí en Luns de Tea, no Luns de Tea non temos despedida. Non temos aínda, non fixen vídeo de Non, despedida. temos que nos suxiran aí unha... Sí. Habería que facer uns cortiños ou algo. Non sei se isto non iniciou. Non sei por que non iniciou. Imos lanzar outra vez. A ver agora, preparado para realizar raíz en 8 segundos, 7. Unídevos aí, non sei se vos fostes e non vos fostes, pero os que estades no Facebook e no YouTube, que estivestes moi calados, non comentastes nada, comentade máis, se podedes participar no chat, xa vedes que podemos lanzar as mensaxes ao directo, entón podedes entrar e participar igualmente dende Facebook, comentando no Facebook ou dende YouTube, comentando no YouTube, e nada máis. Ímonos de raíz con Iago logo. E agora coido que... Sí, agora sí. E sí, debo dicir que acertou aí o home da areia, que aquí nos puntiños que estaban ao lado miña Mesiánico. poñía mesiánico. Aí neses puntiños, mesiánico Fran da Lobeira. Nada máis. Vémonos noutra, mañá, coa dietista lobeirista que falaremos de petiscos e coa mazá de Eva, que, como sempre, non sei de que falarán. Entón, aí o deixamos. Mañá, dietista lobeirista e a mazá de Eva. Adeus. Chao.